claro que sí. Fíxate, cada día hai máis nenos de 10, 11, 9 con fígado graso non alcohólico. Xa está, esa persona que está, ese chiquillo que está comendo. Entonces, como sigan esa maneira de comer, pues generará unha bulimia, porque ou unha, esperemos que non, unha anorexia que é un pouco máis agresivo, pero mellor un trastorno da conducta da alimentación derivado, pois, por exemplo, por exemplo, podemos falar de ortorexia, está oído falar, ou de as vigorexias que son ao contrario, que tamén pode ser porque estás mal informado nese sentido, pero máis que ao mellor generar un trastorno da conducta da alimentación, un problema grave de saúde, que xa teñas diabetes con 14 anos, por exemplo. Pero bueno, falar de trastorno da conducta da alimentación creo que xa non é só da casa, hai que controlar máis tamén que os nenos non teñan acceso a tanta información nas redes, controlar eso, que agora creo parece que hai, non? Que hai que o control parental dos asuntos, pero claro que sí, porque pois xa te metes nesas páginas e aí xa te van guiando por un camiño daquela maneira.